O Consello adoptou un acordo para dar un importante paso co obxectivo de lograr unha administración máis eficaz e máis próxima aos cidadáns. Aprobamos o marco de referencia para o arquivo dixital único de Galicia. Ven a ser a pedra angular da administración electrónica e permitirá eliminar progresivamente o papel da administración e xestionar e conservar con todas as garantías de seguridade a documentación en formato dixital.